Nós, cando nos chaman a un debate, non nos pomos a medir se agora nos convén, se agora non nos convén, se agora é millor ir, se agora é millor non ir. Decimos sí que sempre, sin condicións, sen disculpas, porque o noso compromiso é ca xente. E a xente o que quere é ver debater os líderes políticos. Quere non que pelexemos nin que nos insultemos, non, debater as nosas propostas. Esa é a grandeza da democracia. O 27 vaise celebrar un debate. E, amigas e amigos, vaise celebrar un debate porque o BNG quixo que houbera debates en Galiza. E eu espero que desta vez aproveiten a oportunidade, que non haxa condicións nin disculpas de última hora. Eu, dende logo, vou a ir donde o convoque, a hora que queiran, cos turnos que lles dé a gana e co tempo que me permitan. Non porei ningunha condición e espero que os demais fagan o mesmo. Podemos dalo, ademais, como contributo a ese compromiso ca liberdade que todos temos que ter. Porque hai hoxe exactamente 5 anos foron milleiros de galegos e de galegas os que inundaron Madrid. Inundamos Madrid co orgullo de sermos galego e ca dignidade de sentirnos un pobo libre, un pobo con futuro, un pobo que recoñece o seu presente. Aquela foi toda unha demostración dunha Galiza viva que ten que seguir presente. Hai hoxe 5 anos foron milleiros os galegos e as galegas que inundaron Madrid con orgullo e con dignidade. E ese é o espírito que ten que seguir presente o próximo día 9, para colocar en Madrid un BNG forte, un BNG decisivo, para que a través dun BNG forte e decisivo nunca máis o noso país este indefenso, para que se respete a Galiza, para que Galiza este presente. É o momento que temos que aproveitar. E eu sei que o vamos a facer. Eu sei que o vamos a facer. Daquela reclamábamos, como seguimos a reclamar, que o salvamento marítimo, a competencia sobre salvamento marítimo, residira en Galiza. Que petición máis normal, sensata e de sentido común. Pero onde se vai xestionar millor o salvamento do mar que ali onde hai mar? Non será millor que seamos nós o que xestionemos o salvamento marítimo, a defensa das nosas costas, nós que temos 1.200 kilómetros de costa, os galegos e as galegas, que naceron e viviron sempre do mar, non será millor que o xestionemos nós dende aquí, dende Galiza, e non que o fagan a 1.000 kilómetros de distancia dende Madrid? Salvamento marítimo dende Madrid. Pero onde van facer as prácticas de salvamento marítimo? No Lago do Retiro ou onde as van a facer? Donde? Querémolas aquí por dignidade e orgullo de pobo, pero querémolas aquí tamén por eficacia, porque o Estado é moi celoso en ceder competencias. Tenlas amarradas como unha lapa. Non hai maneira de que a solte. Pero despois, cando as ten que executar, non o fai. O fai no mal. Por iso nós queremos facelo dende aquí. Para evitarlle un problema a eles e a todos. E para estar nós millor defendidos. E tende por seguro que igual que hai 5 anos, milleiros de galegos e galegas reclamaban en Madrid unha nova política de salvamento marítimo. A partir do día 9, se o Bloque Nacionalista Galego é decisivo en Madrid, o salvamento marítimo deberá ser unha competencia de Galiza, sin ningún xénero de dúdas. Porque nunhas eleccións é importante votar co corazón, pero é importante tamén votar coa razón e medir moi ben a utilidade do noso voto. E vou insistir neste concepto, utilidade, porque teredes escoitado máis dunha vez decir o Partido Popular e o Partido Socialista que nunhas eleccións xerais o útil é votar por eles, que nunhas eleccións xerais o útil non é votar por opcións como o Bloque Nacionalista Galego. En definitiva, queren facervos creer
que unhas eleccións xerais son unhas eleccións presidenciais. Queren facervos creer que vos, o 9 de marzo, ides decidir directamente se o presidente de goberno é Rajoy ou Zapatero. Por iso ocultan os seus candidatos. Se andades polas rúas de Carballo, se andades polas rúas de Galiza, nada máis que veredes valados, cartaces coas fotos de Rajoy e Zapatero. A única forza política que exhibe os seus candidatos é o Bloque Nacionalista Galego. Pero minten, porque vos, o vindeiro 9 de marzo, non ides escoller presidente de goberno. Así non funciona o sistema político español. Vos, o vindeiro 9 de marzo, ides escoller os deputados e os senadores que vos van representar nas próximas Cortes españolas, no Congreso e no Senado, pola provincia da Coruña. Iso é o que ides escoller o 9 de marzo. E será despois, feita esa elección, cando o Congreso de Deputados escolla presidente de goberno. En un contexto sin maiorías absolutas, porque non teredes escoitado a ninguén decir que o 9 de marzo vai haber unha forza política que vai ter maioría absoluta no Congreso dos Diputados, nun contexto sin maiorías absolutas, o BNG vai ser decisivo para determinar quen goberna no Estado, pero ademais vai ser decisivo, o que aínda é máis importante para o noso país, para influir dunha maneira determinante na orientación das políticas dese goberno.